de Carballo, simplemente pedimos colaboracións, cada unha a súa especialidade de outros tantos amigos. E un deles é Raúl Galego, un dos mellores gaiteiros de Galicia, que compuxo unha carballesa para Xosé Manuel Carballo. Entón, o primeiro que vai sonar é a carballesa, ese compendio musical na honra de Xosé Manuel, que coidamos que o mellor podemos repetila despois, pero que este era o mellor momento para que sonase música galega de Raúl Carballo na honra de Raúl Galego, na honra de Xosé Manuel Carballo. Fillo e do Espírito Santo. Amén. Ditosos os que morren no Señor, que descansen xa das súas fatigas e o seu ben obrar o acompañe. Pidamos, irmáns, polo noso ben compañeiro e irmanoso Xosé Manuel Carballo, pois o noso Señor Xesucristo recórdanos que ele é a resurrección e a vida, e os que creen en él, e inda que morran, vivirán, e os que viven e están en él na fe, non morrerán en dexa máis. Señor, ti que resucitaches aos mortos, concédelle a vida eterna ao noso irmán Xosé Manuel Carballo, pedímosche, Señor. Ti que dende a cruz prometiches o paraíso, o bo ladrón, acolle o noso irmán Xosé Manuel Carballo, pedímosche, Señor. Ti que experimentaches a dor da morte e resucitaches gloriosamente do sepulcro, concédonos, irmán Xosé Manuel Carballo, a vida da resurrección, pedimos xo, Señor. Ti que derramaches vaguas sombre a tumba do teu amigo Lázaro, dígnate enxugar as vaguas dos que hoxe aquí estamos presentes, pois sentimos a morte do noso irmán Xosé Manuel, pero agardamos a feliz resurrección, pedimos cho, Señor. Señor, ten piedade de nos. Dalle, Señor, o descanso eterno, alume para él a luz perpetua. Descanse en paz a súa alma e a alma de todos os seus fiéis difuntos. Na misericordia do Señor, descanse en paz. O agradecemento a todos os familiares, por suposto, por acompañarnos, e a don Javier, que tamén pois rezou un responso en lembranza da súa memoria, a todos os que vides de fora, a todos os que estades vinculados co mundo das letras e os que non estades tamén, e, en resumen, a todos os que nos vides acompañar e apoiar a familia e, sobre todo, a todos os que sentíamos pois aprecio pola figura de Xosé Manuel Carballo Ferreiro. Gracias a todos por estar aquí. O motivo de que fixéramos esta ofrenda floral e descubríramos esta placa é debido a que na sesión plenaria que tivo lugar no Concello no mes de novembro do ano pasado,
Pois, por parte do Grupo Socialista, de Luís Veiga, que nos acompaña, solicitouse que o Concello, ao mesmo tempo de facer a homenaxe e adicarlle o Teleclube de Castro de Rei, que no día de hoxe cambiará de nome, en lembranza da súa figura, colocáramos unha placa ao pé da súa sepultura na que se recorda de alguna maneira que ele era fillo predilecto do Concello de Castro de Rei, de maneira que se dá pé cos actos do día de hoxe a dous acordos plenarios, un o adotado no mes de novembro do ano pasado e outro o que adotou o Concello de Castro de Rei en sesión extraordinaria celebrada o día 20 de xaneiro do ano 2004, no que, como antes dixen, se acordou por unanimidade da Corporación Municipal recoñecelo como fillo predilecto do Concello de Castro de Rei, en atención á súa traxectoria e ao seu apoio á cultura en xeral, pero en resumen, á cultura de Castro de Rei. Sempre foi un defensor da cultura do noso concello e, sobre todo, defendeu, como que máis, o nome de Castro de Rei, por donde queira que fose, coa súa labor cultural, coas súas obras de teatro, coa súa escritura e co seu apoio, en resumen. De maneira que, como dicimos, pois hoxe queremos lembrar que Xosé Manuel Carballo, ademais da dedicatoria que dentro duns instantes lle faremos no Teleclube de Castro de Rei, que a partir de hoxe, como dixen, cambiará de nome, é tamén, dende hai máis de 10 anos, fillo predilecto do noso concello. Por tanto, dende o concello queremos amosar a nosa satisfacción e agradecemento a todos vostedes e pedirlles que non nos quezan na memoria, que o lembren sempre como esa persona que foi e como esa persona que sempre deixou quedar ben o noso concello. Nada máis e gracias a todos. Boa tarde, imos empezar, e é moi longo, e entón, o primeiro que faio é pedir brevedade a todos os que vamos a intervir, e logo, non fai falta explicar por que estamos aquí. Eu, que sei que José Manuel nos está vendo, está connosco, hoxe feliz, porque normalmente el non é que lle escapara as homenaxes, pero era pudoroso nas homenaxes, e resistíase a elas. En este caso, ao non estar presente físicamente, nin el ten ese problema, nin nós temos ese problema. Podemos falar del o que nos apetezca, ou sea, que podemos falar ben. Necesariamente podemos falar ben. Vamos a empezar con música. Isto non estaba no programa, pero para que vexades por qué. Hai unha peza de música tradicional que se chama Carballesa. Bueno, hai un estilo de música carballesa que nada ten que ver con isto. Chámase Carballesa por Carballo. Cando fixemos aquel libro homenaxe de fai uns anos, Cerna de Carballo, un compositor gaiteiro, compositor Raúl Galego, que foi un dos membros importantes da compañía de Rei de Viana, compuxo unha carballesa para Xosé Manuel Carballo. Unha especie de compendio de estilos que Raúl toca de maravilla, é que moi ben o fan tamén os baluros que son os que en este caso tomaron o papel desa interpretación e o primeiro aspecto desta homenaxe a Xosé Manuel Carballo na súa casa, no Centro Cultural Xosé Manuel Carballo. Os baluros é a Carballesa para Xosé Manuel Carballo. Thank you.
e o alcalde de Castro de Rei, Francisco Javier Balado. Boas tardes, eu simplemente para darlles a benvida a todos os que non lle la dei antes no cemiterio de San Martiño de Goberno, e o agradecemento porque veñen facer a honra a homenaxe que se lle está tributando no día de hoxe a Xosé Manuel Carballo, que está dividida en dúas partes. A primeira foi a ofrenda floral e o descubrimento dunha placa na súa sepultura, e a segunda é a dedicatoria que lle facemos deste centro. E moi brevemente vou explicar o motivo. Todo isto partiu do seu grupo de teatro, dos Baluros, que nunha ocasión pois me suxeriron ou me pediron que lle dedicáramos esta instalación á súa figura, á súa memoria. E en aquel momento, pois, Xosé Manuel tiña frecuentes ingresos no hospital, facíase incluso difícil, con motivo da súa enfermedade, facíase difícil poñer unha data concreta para facerlle unha homenaxe, e tampouco quedaría ben facerlle unha homenaxe nun día no que ele non puidera estar por estar ingresado no hospital. Con todo, pois, entrou na fase final da súa vida, por culpa motivada pola súa enfermidade. Ese foi o motivo de que, despois de falecer, se lle propuxera ao Pleno do Concello, porque tiña que ser así, ou ser unha instalación municipal, debe ser o órgano de máxima representación política do Concello que decida si se lle dedica ou non o centro, e así foi. O Pleno do Concello de Castro de Rei, por unanimidade, nunha sesión celebrada no mes de novembro do ano pasado, acordou dedicarlle o Teleclube de Castro de Rei a figura del, a Xosé Manuel Carballo, que a partir do día de hoxe pois pasará a chamarse, como dice a placa que hai sobre o dintel da porta, Centro Cultural Xosé Manuel Carballo. Por que se lle dedicou este lugar, esta instalación? Bueno, moitos se preguntan por que este e non outro. Bueno, parecía a instalación máis adecuada para dedicarlle a súa figura e a súa, para facerlle un homenaxe, porque quizá foi o centro cultural no que el fixo máis representacións, é o máis antigo, é o que no que primeiro ensaiou, no que primeiro, bueno, fixo as súas primeiras obras de teatro, e por iso, bueno, eu creo que ninguén ten dúbida de que este era o lugar correcto para dedicarlle a súa figura. De maneira que, cumplindo ese acordo plenario que se acordou por unanimidade da corporación no mes de novembro do ano pasado, pois damos lugar a ese cumprimento e dedicamos ese centro, coa finalidade de que se conserve na súa memoria. Eu voume permitir reproducir, ainda que non lle pedín permiso, pero seguro que mo dá doña Olga Vila, a viuda de Emilio Sinde, unhas palabras que me dixo cando entrábamos. Dice: non consigo vir aquí a un acto que non organice el. E é verdad, estamos acostumbrados a que todos os actos que viñamos aquí organizaba el, colaboraba, coordinaba, pero sempre estaba el. E hoxe, pois tamén está el con nós. E esa é a idea que se persigue, que siga estando con nós en todos os actos que celebremos neste centro cultural, que non só, por suposto, en primeiro lugar está vinculado á súa figura, pero tamén se persigue que esteña vinculado á cultura, á súa memoria e á cultura do noso concello. De maneira que cada vez que pasen pola estrada, o pé do río Azúmara, por a avenida, ademais do outro poeta, que é Francisco de Fientosa, pois miren para aquí, lembrense de Xosé Manuel Carballo e lembrense do ben que ten feito polo Concello de Castro de Rei. Pola miña parte, nada máis, reiterar esas palabras de agradecemento a todos os que nos acompañan, ao señor obispo de Mondoñedo Ferrol, que veo ata aquí, a todas as persoas vinculadas coa cultura, coas artes, coas letras, e a todos os veciños e veciñas, que hoxe aquí ninguén é forasteiro e todos son ben acollidos. Moitas gracias a todos. E empezamos as intervencións. E quero decir, en primeiro lugar, que está connosco a familia máis directa de Carballo, pero eu creo que todos os presentes somos familia de Carballo, e todos somos devedores deste familiar. Sexamos pais, irmáns, fillos, todos temos algunha relación con él. E isto ven tamén a conto para decir que cando saleu elexido este Papa, Carballo levou unha grandísima alegría pensando que era unha gran esperanza para a Iglesia. E cando foi nomeado este bispo, levou tamén unha gran alegría porque logo chegou a considerálo como seu pai polo trato recibido de él durante a súa enfermedade. Polo tanto, quen fala a continuación é o parente de Xosé Manuel Carballo, Monseñor Ángel de las Heras, bispo de Mondoñedo Ferrol. Buenas tardes a todos. Vais a permitir que fale castellano. Estoy emocionado por ver cómo
vosotros estáis cerca de José Manuel Carballo, porque esta placa representa lo que cada uno de vosotros lleváis en el corazón, pero permitidme que también diga que representa lo que yo llevo en el corazón después de haber conocido a José Manuel Carballo. Él hizo que todos nosotros pudiéramos crecer de alguna manera, porque cada uno tuvimos una relación con él distinta, pero todos pudimos crecer con él. Creo que la palabra amistad, él no es que la supiera, sino que la vivía. Vivía la amistad, vivía la fraternidad, vivía la familia. Y daba sentido a todo aquello que él amaba, que era esta tierra, estas gentes y el arte, que era un don que Dios le había dado en sus múltiples facetas, un don que él supo poner al servicio de todos. Hoy el recuerdo hace que, en cierto modo, podamos estar un poco tristes, pero sabéis que él siempre nos hacía reír y sonreír. Por tanto, el mejor homenaje a Carballo es que hoy podamos estar alegres con él y por él, porque además los cristianos creemos en esa vida nueva que Carballo también debe estar ya disfrutando. Él va por delante de nosotros, como ha ido en tantas cosas, marcando el camino para que sepamos a dónde vamos. Y hay, lo sabéis muy bien, un alto para él. Ese Sagrado Corazón en lo alto era un faro para su navegación, para su viaje por la Terra Chá. Ese faro siempre le llevaba a él a lo más importante. José Manuel Carballo, cuando a nosotros nos hizo ser mejores, estaba haciendo con nosotros lo que Jesús hizo y ha hecho con tanta gente a lo largo de la historia. Él es prolongación de Jesús, él es otro Jesús para todos nosotros y lo seguirá siendo, porque efectivamente creemos que en esta comunión con los que ya han pasado a la otra vida, sigue vivo y nos muestra la vida. Que nuestro caminar por esta tierra llana nos lleve siempre mirando a lo alto, a aquel que nos ayuda a encontrar los caminos, a alcanzar el gozo, la felicidad, la vida plena, a pesar de las dificultades y de la enfermedad, como él nos demostró. Cualquier dificultad que tengamos, pensad en Carballo. Él tuvo dificultades bien serias, pero su faro le llevó a buen puerto. Que él nos ayude a seguir caminando, que así lo hace, que sepamos recoger esa estela y que cada vez que pensemos en Carballo, sonriamos. Muchas gracias. Falamos de Carballo e houve fai uns anos unha publicación titulada Cerna de Carballo, con todo o sentido do mundo, porque a fin de contas do mesmo maneira que o Carballo a árbore Carballo por dentro é forte e por fora ten ese samo que parece que non ten resistencia. El tiña unha cerna de Carballo fortísima. Aproveito e pois casi é publicidade. Na entrada hai libros de cerna de Carballo para que quen non o teña que ir a conservalo ali hai. E falábamos de paternidade ou fraternidade, en este caso vai vir un membro da fraternidade de Carballo e ben relacionado con el, porque quen ven a continuación, Alfonso Blanco Torrado, crego en Guitiriz, artífice de tantas cousas que pode considerarse que é un revolucionario pacífico da Terra Chá, que desde que hai 40 anos veu das súas terras de Bergantiños para Guitiriz, transformou culturalmente aquel concello e por resonancia, por difusión, toda a Terra Chá. As propiedades internas moitas veces non teñen que ver coa forza física. Hoxe físicamente está un pouco disminuído, pero por dentro está máis forte que nunca. Irmão de Carballo, Alfonso Blanco Torrado. Gracias.
Eu quixera un pouco neste momento agradecervos a veciñanza, as veciñas e veciños de Castro de Rei, das súas parroquias, esa cordialidade que seguides tendo con Carballo, porque certamente está con nós, sigue con nós, é inmorrente. Eu, gracias a él, coñecín Castro de Rei, tome lembrando cando vin ca mocidade de Guitiriz a primeira festa Balura, e logo vin moitas veces. Él abriu-me as portas dos vosos corazóns, das vosas comunidades e das vosas parroquias. E así, ata fin, para min sodes veciñas e veciños. De feito, nesta casa onde hoxe estamos, estivemos moitas veces con Carballo, pero tamén xuntámonos ás asociacións culturais da Terra Chá de vez en cando para programar, para decidir, porque para nós Castro de Rei pois é un pouco a nosa casa. E isto ten máis importancia porque temos que lembrar que Carballo axudou nos seminarios de Vilanova de Lourenzá, en Mondoñedo, axudou a moitos condiscípulos, a moitos discípulos, axudounos a entender Galiza. E fixo dende aquí, dende a memoria, as raíces que el guardaba de Castro de Rei. E deu-nos a coñecer a min mesmo, celebrei con el o río Azúmara, subín con el o monte da Escrita, coñecemos non palmo a palmo, pero case, pois, as vosas parroquias, as vosas casas, gracias a él. Falábanos da memoria que gardan as vosas familias, os vosos fogares, mesmo agora neste vídeo que acabamos de ver de Don Otto, pois tamén nos fala das árbores, da memoria. E xa digo, Carballo sempre nos transmitía o espírito, a forza, a enerxía das vosas casas, das vosas aldeas, da vosa memoria. Por iso non me extraña que os sigades mantendo así vivo. Como el lle molaba, como el lle gustaba, por exemplo, lembro cando se inaugurou a rúa de Francisco de Fientosa, preto daqui, e así en moitos actos. El abriu-nos, xa digo, o vosso corazón e o vosso espírito. Por iso, seguimos tendo ánimo, eu estou aquí hoxe algo lesionado, pero cantas veces Carballo, dende aquel accidente que tivera, non me acordo se fora polo Santo, non me acordo, sí, no Santo, aquel choque cun trator, el seguiu arrastrando a veces as pernas, pois magoado o corazón, el ata a última gota do seu sangue seguiu estando con todas e todos nosotros, e agora tamén nesta nova dimensión que está a vivir. Entón xa digo, quero felicitarvos a todas e a todos por corresponder con tanto agarimo o que sigue sendo o noso mestre. Gracias. Entre as adhesións recibidas temos unha de Felipe Arias Vilas. Felipe Arias Vilas e Castro de Viladonga son sinónimos. Sei, vin xente do Castro de Viladonga por aquí, el dixonos que iban a estar representados. Ele está nunha viaxe educativa, non sei en que zona de España, pero que lonxe. E mandou unha mensaxe que dice: unha viaxe fora de Galicia xa programa desde hai tempo e impídeme asistir personalmente á merecida e seguro que multitudinaria homenaxe que o sábado 5 de maio se farán Castro de Rei o sempre lembrado Xosé Manuel Carballo. Aínda que o Museo do Castro de Viladonga e a súa asociación de amigos estarán ben representados nos actos previstos, como director que fundo o museo hasta 2014 e agora como presidente da asociación, quero expresar a miña máis sentida e sincera adhesión persoal ao recoñecemento que se lle fai a un home que pasou polo mundo facendo
ou ben aos demais tantas e tantas veces precisamente por medio da cultura e da educación. Desde os anos 70 foi un dos principais valedores do Castro de Viladonga xunto co tamén chorado Emilio Sinde, aquí temos a súa familia, e desde 1990 pertencía á súa asociación de amigos que tamén presidiu ata tempos ben recentes. Pero ademais foi o noso amigo e guieiro en moitos temas e tarefas, sempre xeneroso co seu tempo e o seu saber para con todos, sempre leal nos seus afectos, sempre comprometido coa súa terra cheirega, deixándonos un perfecto exemplo de loita contra as vicisitudes da saúde que nunca puideron limitar a súa total entrega aos demais e ao seu pobo. Quedará no noso recordo de xeito indeleble o seu incansable apoio persoal a todo relacionado co museo e co Castro de Viladonga, que tantas cousas lle deben, e graciñas a quen proceda por facer que o seu nome quede asociado para sempre ao noso emblemático río Azúmara. Cunha fonda e animosa aperta, Felipe Arias Vilas. E estamos agardando polo primeiro dos magos, que non sei se chegou, pero temos moitas cousas mentras agardamos. E temos un poema de Xoán Xosé Fernández Abella, que me pediu que o lera hoxe aquí, porque ele non podía que está con operación de cataratas, non podía estar hoxe aquí, se non estaría. Dice, a Xosé Manuel Carballo Ferreiro, galego de honra. Di así, acaelle o apelido de Carballo e acaelle o segundo de Ferreiro, alma rexa, tempero verdadeiro, cura, mago, escritor, un agasallo. Dunha limpa bondade sin un fallo, un humor altamente sobranceiro e dun nobre humanismo pregoeiro, sempre gran corazón no seu traballo. Nado en goberno de Castro de Rei, é autor teatral e xornalista, gran pacificador, eu ben o sei, darvos non podo non ningunha pista, e simplemente volo afirmarei, é galego de honra, un grande artista. Para esta homenaxe a algúns poetas amigos, pedímoslles que se mollaran, que, non, ainda que teñan feito poemas con anterioridade, que fixeran un poema para hoxe. Marica Campo, Marica, compañeira de tantísimo tempo dedicada á educación, ao teatro, fui compañeira de teatro, irmá de teatro de Xosé Manuel Carballo, mesmo facendo unha obra xuntos, e toda unha vida de amizade, pois que cristalizan en actos como este de irmandade. Marica Campo. Hai 43 anos que veñen ao Colexio de Castro de Rei e aquí Xosé Manuel ensinoume, sen dicirmo, que estaba vivindo nunha casa prestada tendo casa propia a lingua galega. O meu recordo por Xosé Manuel non pode ser máis que agradecido por tanto ben como me ten feito a min e a tanta xente. Esta xa non é a túa pena. Tampouco debería ser nosa tanta sombra, tanta noite vertida na copa do adeus. Que morte non nos mata o vela desde a beira de aquí, desde esta marxe onde todo remata en fume e cinza. Que encerra os ollos de ben memoria e vive para nós no recordo, para Deus noutra arxila celeste e luminosa que sustitúe o barro quebradizo. Teu é todo o esplendor, o desamparo é todo noso. Talvez cal nos outrora sentixeste vivir nun labirinto, porén ti atinaches coa saída cara ao colo do pai, onde a paz é unha música amorosa, un pacto coas estrelas do infinito. Irmán Xosé Manuel, non che faremos pranto. Compre falar da vida, do agromar da semente, da túa xenerosa andaina polos días. Amaches a ilusión, como a un pan repartíchela mesmo cando a existencia xa roubaba a dentadas. Esa é a túa herdanza,
a palabra de humor o exorcizar as mágoas, ás veces o silencio, o tenaz desafío ás leis do desacougo. Non, non che faremos pranto, diremos o teu nome por descifrar o enigma, aquel que esconde a chave do regreso imposible. Irmán Xosé Manuel, non, non che faremos pranto. O Club Cultural Valle Inclán de Lugo quixo estar representado e como a súa presidenta Tonina Gai estaba de viaxe, quixo tamén que aquí se dixera a súa mensaxe. Dice, o Club Cultural Valle Inclán adirse á homenaxe que lle renden este 5 de maio en Castro de Rei a Xosé Manuel Carballo. Sentimos non poder acompañarvos. Temos programada hai tempo unha viaxe entre o 3 e o 6 de maio. Lonxe da terra faremoslle a nos homenaxe cun recordo de momentos compartidos. Parabéns ao Centro Cultural. É unha honra e un referente elevar o nome de Xosé Manuel Carballo. Que pasedes un día máxico. Apertas de Tonina Gai, presidenta. E seguro que notabades que aquí faltaba algo. Non é que as palabras non teñan maxia que a teñen, pero é que hai esa disciplina especial chamada maxia que Carballo empezou a exercitar nos seus tempos do seminario, pois o millor moito antes incluso, pero que cando se falaba que el era un prestidixitador, decía, non, eu prefiro chamarme ilusionista, e que era un ilusionista, ilusionado, ilusionador. E creou escola, e algúns dos seus fillos máxicos foron tan grandes que agora prestixian coa súa, co seu prestixio a súa orixen, a súa fonte de coñecemento permeiro. Un deses fillos destacados chamase David, das terras de veciñas de Outeiro de Rei, mesmo nese repicón que casi chega a Lugo e que seguro que acabaremos conquistando Lugo para a Terra Cha, porque a fin de contas Terra Cha aínda que as fronteiras parece que se marcan doutros xeitos. Imos ter uns anacos de maxia. Temos tres magos hoxe aquí, amigos, discípulos, fraternos de Xosé Manuel Carballo. O primeiro chamase David Méndez. E recibímolo xa. Todos cun grande esforzo, tuve que chegar pois, a todo correr ahora, pero o entusiasmo desbordalle tamén, como poden desbordar eses obxetos que os magos a veces soltan sin saber de onde. Mago David Méndez, irmán. Bueno, moitas gracias a todos. Entonces, voy a preparar esto así. Bueno, chámome David, estou moi contento de estar aquí e mirade. A verdade é que viño moi rápido. E isto da rapidez é un problema. Sabedes por qué? Isto foi moi rápido. Tens que perdonar, porque... Ahí. Algo que me está molestando, ¿eh? Tienes que perdonar. Bueno, en realidad tengo que decir que no era esa pedra que me molestaba. Y ahora ya estamos para empezar. Bueno, lo que primero que tengo que decir es que estoy con mucho cariño de venir aquí. Evidentemente por el tema de este acto, de esta presencia de todos aquí. Y fixadevos ben, porque voy a hacer algo increíble, muy difícil, que es hacer desaparecer un objeto. Los magos normalmente hacemos aparecer y desaparecer cosas. Y voy a hacer desaparecer un objeto do interior de esta bolsa. Dicen que en la magia a participación es imprescindible. Entonces yo voy a saltar por aquí y voy a venir aquí por diante. ¿Y cómo te llamas? Pero. Ah, muy bien. Entonces vas a meter aquí a Mago dentro y vas a ver por qué hay dentro. Mete a Mago, a ver qué hay. No hay nada, ¿verdad? No hay nada. Poca cosa. Sin embargo, vamos a preguntar por aquí. ¿Cómo te llamas? Alfonso. Alfonso, muy bien. Alfonso,
Mete a mano, mete a mano. Alfonso, desconfía de esto. Alfonso, está muy... No. Bueno, ahí está, bueno. Alfonso, tampoco me falta que metas tanto a mano, ¿eh? Alfonso, ¿eh? Y embargo, tenemos aquí, ¿cómo te llamas? Marica. No digo que metas a mano, pero Marica va a meter a mano. Pero no hay nada. Si hubiera algo dentro de la bolsa, no os dejaría meter a mano. Entonces, dentro de esta bolsa, voy a hacer desaparecer un objeto muy difícil, ¿eh? Que aquí está. Que es... una botella muy difícil de hacer desaparecer porque, bueno, es un poco grande. Entonces, voy a meter una botella de una marca muy conocida y, atención, va a ir dentro de la bolsa. Y voy a hacer que desaparezca, ¿eh? Ahí va la botella y la bolsa. Meto aquí dentro. Nada más tengo que decir una, dos, tres y la botella ya no está. Y está desalucinados. Pero lo que vais a ver a continuación es todavía más sorprendente porque hago así, una, dos, tres y la botella... Vuelvo a aparecer. No noto mucho entusiasmo esta tarde. Bueno, ahí va, botella. Ahora sí, bueno, como hay mucha gente que desconfía, tenemos que hacerlo así. Mirad, una, dos, tres. Y ahora sí, a botella. ¡Desaparece! Bueno, dijeron que esto era un espectáculo infantil, ¿eh? Bueno, en realidad dicen que en la magia hay que estar muy atentos y todo sucede en una fracción de segundos. Meto a botella, nada más que decir, mira un pasariño que voy por allí, no, y a botella desaparece. Hay que estar muy atentos, ¿eh? Llega una parte divertida porque vamos a transformar. Alguien de vos hemos transformado en mago. Entonces, voy a poner por aquí y tengo que ver a alguien que tenga cara de mago. Por ejemplo, bueno, o de artista en general. Entonces, tengo que ver caras por aquí, todo correcto. A ver, venga, alguien que me pueda valer. Por ejemplo, vamos a ver, aquí tenemos, ¿cómo te llamas? Luis. Luis. Más el mayor que vaya a valer. Luis. ¿Cómo te llamas? Luis, llamaste Luis. A tu ilusión sería hacer algo de magia, ¿verdad? Algún día, ¿verdad, Luis? Sí, era tu ilusión, ¿verdad? Pues tengo aquí a Luis y que era ilusión. Que es muy rápido, esto es muy rápido. ¿Puedes venir aquí conmigo? ¡Venga, Luis! ¡Venga, Luis! Fantástico, Luis. Mira, vas a poner aquí, Luis, y tengo una pregunta para ti. Luis, ¿es la primera vez que sales? ¿Primera que salga a un escenario? Oh, bueno, aquí vais a preguntar. Bueno, porque si la primera vez que sale, sorprende. Casi a primera vez. Entonces, mira, Luis, vamos... Casi a primera vez. Luis es la primera vez que sale, a primera vez a actuar como mago. Y vamos a transformar en mago y, atención, pasa un problema. Si ahora mismo nos están grabando esta cámara, hay por ahí también algunas fotos, si nos sacan una foto, esa foto vaya a pasar muchos años y la gente que venga y vea esa foto no se sabe quién es un mago y quién es un espectador. Eso es un problema. Entonces yo resolví ese tema de una forma muy especial. ¿Sabes cómo? Mantente ahí. Si yo te pongo esto por aquí, mira. Ahora mismo. Luis, ahora pese perfectamente que ahora no hay duda, ¿verdad, Luis? Bueno, y que yo yo tocó a Luis. Mira, Luis, tocó un juego muy especial que se llaman Os papeles que se rompen y después se vuelven a recomponer. Si Luis fa lo mismo que fa huevo, os papeles, vas a ver cómo se rompen y después van a ser recomponer. ¿Vale, Luis? Ven, con total y absoluta libertad, Luis está ahí de pie. Observando, Luis, estás observando. Entonces, Luis, mira, tienes que elegir un color. Entonces, tengo negro o un rojo, Luis, ¿qué eres? Rojo. Muy bien. Entonces, ves que Luis... Bueno, yo estaba pensando que de alguna manera quiero que tenga rojo. Entonces, mira, dicen que en la vida... Todo es compartir. Y es una gran verdad, todo invita y meta. No te importa, ¿verdad, Luis? No. Bien, primera parte, miras para el público y sonrisa, Luis. Bueno, esto funciona, Luis. Mira, poso negro en la mano derecha y el rojo en la mano izquierda. Poño un... No, eso no fue falta que lo digas, es lo que tengo que decir. Así, miras para el público. Sí. Sí. Luis, estás entre nosotros, manifiéstate, Luis. A ver, póngase el papel, Luis. Mira para el público, sonrisa. Mira para el público. E dice, señoras y señores. Señoras y señores. E vedes como tembo de mago, ¿eh? Os papeles que teño. Os papeles que teño. Negro na mão dereita. Negro na mão dereita. Roxo na mão izquierda. Roxo na mão izquierda. Vou nos romper e depois vou nos a recompoñer. Vou nos a tirar, romper. Romper e vou recompoñer. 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 Mira, poso o rojo por diante do negro. Rojo por diante do negro. Entonces, mira, poso así as dúas mãos aquí arriba, chas, catro trozos, dun golpe, sin pensarlo.
Cando eu che diga, Luís? Mais. Non, mais. Pero vamos a ver como que máis. Vira que había xente para sacar e fuste a cada vez. Mira, Luís, vas moi rápido. E esa rapidez... Es... Luís, mal... malo pon mago. Non, non, no, rapidez é moi malo non pon mago. Pa outra xente. Entonces, mira, se si fora a dón... Veña, Luís, rompe, que agora podes. Veña, rompe, volve a romper. Volve a romper, Luís. E ora, fíjate, esta parte é moi importante. Tens que tirar un par de roxos e un par de negros. Oi, oi, oi. Luís, non tires máis. Bueno, e atención, fíjate. Luís, vas a poñer unha mao así, e esta parte é moi delicada. Mira, pois así, faz unha pequena bola de papel, así unha mao. Miras para o público, concentración, e dices con voz fuerte, dices... ¡Señoras e señores! ¡Señoras e señores! É un poquinho máis baixo que esta magia non política. Dice, a ver, bueno. Dices, a esta parte, esta parte é moi importante porque, presta atención, dices, vais a entrar nunha etapa moi especial porque é difícil, pero te repite comigo, Señoras e señores! Señores, señoras e señores. Agora máis despacio, foi máis despacio agora. Os trozos de papel que tiñan roxo na mão izquierda e negro na mão dereita están se empezando a recompoñer! E ora, Luís, atención, vai entrar nunha etapa chamada denominada alucine guión flipe porque os trozos empezan a recompoñer. Pon cara de alucinado. Vas alucinado, Luís. Veña, pega medio giro, se llama, y ahora empieza a abrir muy despacio, y vas a sentir la magia, Luis, vas a sentir la magia porque los trozos empiezan a recomponer. Veña, abre, por favor, Luis. ¿Abro? Sí, abres muy despacio, Y ahora Luis está alucinado porque los trozos están empezando a recomponer. Está diciendo, Luis, no puede ser. A ver. Luis está alucinado, A ver, no es español, sí. Bueno, no me importa, ya lo vemos esta tarde muy mágica, muy especial. Oye, señores. Oye. Vale, y podes sentar y unha cousiña, guarda o gorro porque para o ano que ven hai camisetas a juego, Bueno, é un placer estar aquí. Gracias a todos por estar aquí neste acto, gracias a xente que me chamou por estar aquí, gracias Julio. Nada, eu despídome e quedo unha tarde con máis magia e con moitas máis sorpresas. Gracias a todos. Gracias. Momentos como este foron protagonizados por Xosé Manuel Carballo a miles durante a súa vida e iso formaba parte da súa do seu traballo como crego e ele estaba imbuído do tema, plenamente convencido de que non só facía patria dunha parte co seu talante, coa súa forma de comportarse, sino que tamén facía iglesia cando facía xogos para facer participar e para facer disfrutar a xente. E para completar o que egoístamente eu considero meu triduo de cregos particulares porque casi están ao servicio de un, estaba Xosé Manuel, que sigue estando presente, estaba Alfonso e estaba Xesús Mato. Xesús Mato, crego. Creador de Fuxan os Ventos, por decilo de alguna maneira, creador de Auxilia en Lugo, unha auténtica institución de Galicia para a que temos solicitada unha das medallas Castelao do presente ano. Amigo, compañeiro en todos os sentidos de Xosé Manuel Carballo, vai intervir a continuación. Mato. Bueno, boas tardes a todos. Estou un poquitín escacharrado da voz e, polo tanto, non vou falar ni moito tempo ni dicir moitas cousas. Teño como lema central de eu falo con Carballo todos os días. Podía dicir moitas máis cousas. Falo con ele todos os días. E realmente está me dicindo como vai iso por aí abaixo, como vai iso por aí abaixo. A ver como danzamos aí. Que era da etapa do 68, da revolución do maio francés, que non se fala nada dele. E é verdade. Isto digo porque realmente ele foi un dos revolucionarios do maio francés, con algúns máis que temos ao redor tamén. Entón, foi o home que, vos podes dicir aquí, foi o home todo terreno, que traballou en todos os campos, e, sobre todo, empezando polo fundamental. Eu tamén quero dicir que un poeta ten a súa terra. Os amigos, pois, a veces mandámonos a xitos distintos,
porque éramos desconocidos, a veces para ambos más importantes, él veo para su casa, para su tierra, pero fue perfecto en su tierra, en todos los sentidos. Entonces fue fiel al Evangelio, evidentemente. Yo tengo también, tengo mucha confianza con él, para eso soy un seutivo, desde hay mucho tiempo, un seutivo. No solamente para ir a Canarias, para ver los patriados del país, cuando tuvieron su primera escuela en Cataluña y en Canarias, sino también a través de la vida. Entonces, quiero decirle sobre todo, a mí como estuve en Radio Popular tanto tiempo, él empezó en Radio Popular tan pronto como nos conocemos. Yo tengo muchos recuerdos de este local, porque aquí estuvimos con muchos eventos, ya en el año 73, donde ya pasó un tiempo, ¿no? Bueno, pues, decía más o menos que él fue un hombre que puso por la tierra a andar en los tractores con estos transitores, cuando llegó a luz. No es un dinero, ni cuatro, ni cinco, fueron docenas de hombres de la aldea, porque fue una meta realmente de él, también nuestra, valorar o rural, o rural. Y eso tengo mucho peso en estos tiempos. Entonces, fuimos compañeros durante mucho tiempo, y sobre todo, diríamos, fue un hombre entregado al pueblo. O sea, eso puede se decir solemnemente. A su vida fue dedicada a los demás. Ocurrió también con él a los pueblos de Galicia, en que realmente hizo ir los bellos de todo el país. Y sobre todo, que a sus mensajes que lavaban. O Xuego dos Aros, hablando de la unidad, y sobre todo la capacidad que tenemos cuando nos unimos, los galegos, pues somos capaces de hacer un milagre. Y él hizo milagros todos los días. No me digo más, pues decía muchas cosas, pero quiero reafirmar sobre todo que siendo fieles al Señor, que él fue fundamentalmente su vida, era porque nos quería. A todos, a feito, quiso a todo el mundo. Y el que tenga o amor dentro y trata de imitar a Jesús, tiene que ser una persona muy importante. Y de estas cosas hablamos muchas veces cada día. Yo casi no pasa ningún día que no tenga recuerdo de él. Y cuando tengo alguna dificultad, también digo, oye, ¿qué hacemos aquí? Yo poco tiempo salen las cosas. Yo pienso que es lo que tenemos que hacer. Como a él, querer a la gente, ayudarnos, perdonarnos y a tirar para adelante. A terra xa é unha terra poética. Verdadeiramente, eu non sei se é que pode a historia, que pode a tradición, que pode a cultura, as forzas que moven a xente a facerse poetas e a ser grandes poetas, pois son nos descoñecidas, pero sí coñecemos o seu resultado. Aquí ao lado naceu Francisco de Fientosa, que puido ser, pois non sei se un Becker, se quen sabe que, a donde podría chegar si o aciago ano 1936 non lle caera estrepitosamente sobre o seu corpo, non sobre a súa alma, que a alma pervive. E aí temos o seu biógrafo, Paulín, que nos rescatou a memoria dun grandísimo poeta que merece ser coñecido. Pero decía, Castro de Rei, a Terra Chá, terra de poetas, Castro de Rei, corazón da Terra Chá, naturalmente tamén. E o que hoxe en día, supoño, pode ser considerado poeta nacional de Castro de Rei, chamase Otero Canto. Naceu en Ponte de Outeiro, un deses amigos, os que se lle poden facer encargos, e entón encargamos, e oye, un poema sobre Carballo para o seu día. Aí ven o poema e o seu autor. Xulio chamoume e díxeme, farlle unha oda, unha elixía, e dixen eu, pola vos fareille unha oda elixíaca. Entón, é unha oda elexíaco, eso me parece a mí, vamos, o mellor non é nada, pero... Chámase así, foi polas nonas de outono. Foi polas nonas de outono, Galicia, Valúria, Castro de Rei, goberno. Escoitade o noso infortunio. Foi polas nonas de outono, amigo, compañeiro, que non che sorprenda a luz, porque fuches luz. Que non che sorprenda a verba, pois fuches verba. Verba nosa, verba caída, verba valura, omnia verba. Mago da ilusión e das palabras, apertas fondas de todos. Apertas grandes, medradas, apertas, grandes apertas. Foi polas nonas de outono.
José Manuel Augusto Carballo dos Nosos, de raíces fondas. Sopro de aire fresco que construíche esa esperanza. Ferreiro batendo comazo das palabras na vigornia do pensamento. Sócrates da ironía, loitador chispeante entre a sorna e a retranca. Mestre dos axiomas envolventes. Talento creador de miurgo máxico que invoca as oracións do noso. Rezos do noso con nós. Galego de denuncias e silencios, de denuncias e verdades, de silencios e encomendas. José Manuel, apertas fortes, apertas fondas, apertas. Foi o 24 de outono pola seca. E Galiza chorou. E viñeron as augas e abrollaron as ervas e verdeceu a campía da Valúria verdeal. E con tanto choro e tanta dor encheron os ríos, abriron as fontes e viñeron os ventos. E a Galiza segue sotelando. Auga de lágrimas, vento de xemidos e as aloucos fondos, cicloxénicos aloucos, explosivas elexías da falta. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo, fuchéstenos polas nonas de outono. Polas nonas de outono, José Manuel. E quedamos baleiros, orfos da túa lúa chea, entre a noite dos lobos, co mal de moitos. Entrounos o frío e abrangueunos o silencio. Mas Don Otto está aquí connosco, e tamén os baluros, e os do Castro de Viladonga, e os amigos da Malla, e os amigos da Feira, e os do Valde Franco, Sirimia, e outros tantos. Foi no nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo, polas nonas de outono. Mas nestas calendas de maio, nestas calendas, apertas fortes, apertas fondas de todos, José Manuel, apertas fondas. E temos un poema que nos chega da Argentina, de Mendoza. E seguimos falando de poesía de Castro de Rei, porque chámase a autora Elsa Vega Aguilá. É sobrinha de Vega Zeide, de Francisco da Fientosa, que hai pues, menos de un ano quizáis, con Carballo e outros amigos, visitamos estas terras e descubrimos ya ela o mundo fermoso donde nacera donde naceran os seus antergos. Entón, mandoume un correo que dice: en este nuevo, merecido y póstumo homenaje al cura rural José Manuel Carballo Ferreiro, intenté plasmar en estos sencillos versos mis sentimientos sinceros de amistad y admiración al cura que fue. E menciona a Manuel Machado diciendo: que las olas me traigan y las olas me lleven y que jamás me obliguen el camino a elegir. Romance del cura rural chairego. Descansa en paz, peregrino, andariego pastor de almas, baluro de tronco férreo, labrador de tierra llana. Junto a tu nombre de pila, cura rural te llamaban. Palmo a palmo recorriste con alegría cristiana los disímiles paisajes de tu tierra tan amada. Fuiste mago en elocuencia, ilusionista de almas. De una chistera gastada ante un público entusiasta, echaste a volar palomas que solo tu lengua hablaban. Con artilugios y verba, paciencia y mente clara, condujiste a tu rebaño al redil de tierra llana.
Descansa en paz, cura noble, las huellas ya están marcadas, donde pusiste los pies, florecerán tus palabras. Elsa Vega. A continuación, outra xairega. Exerceu o magisterio en Castro de Rei durante ben tempo e en ese tempo revolucionou ou evolucionou precisamente algúns aspectos do magisterio, dando o prelo recollidas fermosas e fondas de folclore, de cultura popular. Chámase Marisol Bravos, pero o que máis se identifica aquí era irmá, amiga irmá de Carballo. Bueno, pois, moi boas tardes. Eu quero empezar dando a enhoraboa aos Valuros porque eu sigo a súa traxectoria e algúns para min son como da familia. Non? Ben, se tivera que poñer un título hoxe aquí á miña intervención, diría que che vou dicir eu a ti. Porque era unha expresión que José Manuel me repetía moitísimas veces. Eu quero aclarar que nos cargamos en micro. É igual, aunque non se me veía, é igual. A ver, me acerco máis aí. Decía que era unha expresión que el me repetía a min moitísimas veces, ¿no? Bueno, vou aclarar que eu tuve unha polio de pequeniña aos 3 anos, deixoume graves secuelas, pero que non me impediron levar unha vida normal, porque unha minusvalía, como comentaba moitas veces con José Manuel, forma parte da diversidade humana e simplemente pois hai que aprender a convivir con ela, ¿no? Eu coñecín a José Manuel aquí no colexio, vendo unha obra de teatro, que non sei porque cheguei eu aí a ver a obra de teatro. E despois compartimos montón de actividades. E simplemente vou a destacar, que xa se nombrou antes, a súa colaboración con Auxilia, sempre disposto a calquera actividade que se lle propuxera, ao igual que os Valuros. Non? E despois do seu accidente en Vilalba, eu creo que foi cando patentou a frase que che vou dicir eu a ti, non? Curiosamente, fun a velo ao hospital o día que collía as muletas por primeira vez. E recordo que me dicía que como se iba a apañar cas mans ocupadas. E eu digo, pues basta apañar cas mans ocupadas, porque el parecía que lle daba máis seguridade de botar unha man a unha parede que agarrarse unhas muletas que non controlaba, non? Como se fose unha premonición, actuou moitas veces cun dos meus bastóns, cando contaba non sei que conto da Seguridade Social, e despois xa tiña ele o propio, non? Precisamente do seu bastón escribiu un conto, un relato moi longo que teño eu, e cando nomearon aquí fillo predilecto, eu deixei unha de Steven aquí, pero deixei unha adhesión por escrito, no que lle copiei un parrafiño que vou tratar de recordalo agora do que escribiu no seu relato, non? Dicía, pasar paulatina, estas son palabras dele, pasar paulatinamente e ao longo dun ano dunha cama hospitalaria de traumatoloxía dotada de miles entrexixos deprimentes. O sea, pasar da cama a un sillón, do sillón a unha cadeira de rodas, da cadeira de rodas a dúas muletas e de dúas muletas ao bastón, que foi o que máis usou, non? Dicía que fora unha experiencia de conquista de liberdades que nunca poderá borrar do arquivo das súas vivencias máis profundas. Me parece que este pequeniño comentario, as palabras del, que é toda unha lección de vida. Non? Foi moita relación que tivemos e cheguei á conclusión de que non lle podía dicir cousas por adelantado porque senón xa quería argallar algo. Non? E precisamente hoxe vou a comentar un detalle porque fai alusión ao concello e de paso deixo caer, non podía ser menos, deixo caer a accesibilidade, o problema da accesibilidade do seu centro cultural. Xosé Manuel hoxe teria moi complicado pois estar aquí. Entón deixo caer aí
como reivindicación. Esta anécdota que vou comentar agora costou a min casi unha discusión con él para paralo. Como decía Xulia, eu estuve aquí en Castro, no Colexio Veleiro do Campo, da por aí algún conocido, 16 cursos. En un dos cursos programouse unha visita ao Concello. A visita xiraba en torno a cuidar o medio ambiente. Eu preparei a visita cos meus nenos, pero eu non fun. Entón, cando volveron, dixeronme que vaya sorpresa me iba a levar. Eu preguntei que pasara, o primeiro que pensei que farían, que fixeron, non? E non mo quixeron decir os compañeros porque querían ser os nenos que non comentaran. Tive que esperar á tarde para enterarme. Bueno, pois, despois de rematar a visita, unha nena da miña clase, coa que sigo en contacto, plantexou, vou repetir as palabras textuales que utilizaron eles, plantexou que, por favor, se puxera un ascensor no concello para que a súa mestra poidera acompañalos. Ao pouco tempo, aproximadamente un ano e medio, miro para Juan, aproximadamente pasou un ano e medio como dous anos, había un ascensor no concello. É evidente que non se puxo o ascensor por ese detalle, ¿no? Pero para min, pois sempre quedará pois como un grato recordo pois, do meu paso por Castro, ¿no? Bueno, xa vou a rematar porque non nos dá para máis. Estes pequenos recordos formaron parte de amistade que me uniu a José Manuel, do noso cariño, da nosa sintonía por compartir dificultades no día a día, pero sobre todo por saber afrontalas. E pido un aplauso para él. Vai por ti, José Manuel. Marisol fixome recordar un feito que eu non acordaba daquela, moitos anos despois, José Manuel dábame as gracias polo que eu lle axudara cando estuvo no hospital. Eu pregunto, que te axudei? Eu dixo, sí, chegache ali un día e vendo como estaba, empezache a explicarme as cousas que podría facer desde unha silla de rodas. Eu, pero eu fixenche eso. Sí, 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 tú me... E non sabes o que me axudou. Eu pensei, que bruto foi en aquel momento a un tío que está á beira da morte explicarlle o que se pode facer nunha silla de rodas. Para él foi perfecto a cuestión. He visto desde estas alturas un ten que moderarse nas súas expresións porque a veces non sempre está acertado. Pero ben. Outro amigo, irmán, outro irmán de Xosé Manuel Carballo. En moitos aspectos na escrita, no sacerdocio, que, bueno, quen é crego sigue sendo crego hasta a morte e ainda despois, porque os sacramentos non se fracturan, por decirlo dunha maneira. Ben, el chámase Manuel Regal Ledo e está aquí con todo merecemento e é un magnífico escritor do que seguro vamos ter agora unha prova. Ben, xa entendestes todos que son un crego casado. Anda por aí a miña muller. Bueno, pedironme algo logo para contribuir a este homenaxe recordo de Xosé Manuel. Quixen facer un poema, pero máis con poema saliu unha arenga. Así que perdoade polo que pode ter de non sei que. Titulo así, medio ano sen ti. Medio ano sen ti, Xosé Manuel. Sen o teu corpo provocadoramente enxoito. Sen o teu falar desbordante. Sen a túa ollada viva esculcadora. Sen o teu machín deitado na imaxinación. Sen a túa voz permanentemente convocando. Sin o teu ilusionismo sinxelo e envolvente, ledo, retranqueiro. Sen o teu populismo auténtico. Naceras do povo, eras do povo, vivías do povo e para o povo. Sen as túas descomunais fidelidades. A terra xa, os homes e mulleres que a habitamos. A lingua de noso que falamos.
a xente máis pobre e empobrecida, a Galicia enteira como país de seu, como porta de entrada e de saída cara ao alén nós, para dicirnos libremente, para compartirnos orgullosamente, para demandar respectos e fraternidades limpas. Medio ano, Xosé Manuel, sen a túa descomunal fidelidade ao Deus de Xesús, que para ti todo envolvía e promovía. Medio ano sen ti, Xosé Manuel, demasiado tempo sen ti. Sinalaches nos camiños, metas, métodos e suores, e tócanos a nós non rebaixar os soños, non minguar os esforzos, non encollerse, non recuar, non ir ao ciacú en nada, porque os demos da desfeita e do arrasamento están petando a porta, mas tamén o están as boas fadas das venturas. Medio ano sen ti, Xosé Manuel, demasiado tempo sen ti. Faremoste presente a cada hora, cando nos poñamos ao rego e fagamos contigo traballo de sementeira, sacha ou recolleita, na hora rural crúa que nos toca vivir. Tempos de imaginación e empeños, tempos case de maxia imprescindible, coa forza da terra, para algúns tamén coa forza de Deus. Pero contigo, Xosé Manuel, unidos, unidas nunha máxica comunidade alternativa, estaremos aí. Sí, estaremos aí. Falou de tempos de maxia Manolo Regal. Un tempo de maxia que volve a estar agora de actualidade. É o Mago Óscar, é un dos seus máis recentes, ou podía decirse o máis novo dos seus discípulos. Mesmo nos últimos tempos de vida activa actuando de Xosé Manuel, chegou a actuar con ele. Estuvo nunha actuación no auditorio de Vilalba, onde actuaban Óscar e Carballo, ou Carballo e Óscar. Pedimos, pois, que compareza o Mago Óscar, discípulo de Carballo. Bueno, vou a facer un xogo moi clásico do mundo da maxia, vale? Que é a facer desaparecer un pano na miña man, vale? Vou ir metendo o pano pouquinho a pouco na miña man, vale? Así, pouquinho a pouco, pouquinho máis, un pouquinho máis, pouquinho máis, se queda a punta nada máis. Un pouquinho, e o pano desaparece. Bueno, algún de vos estará pensando, non desapareceu que sigue na man, efectivamente, aquí sigue. O que nos falta son as palabras máxicas. Vale, cales son as palabras máxicas? Abra cadabra. Abra cadabra, vale, moi ben. Vamos ir metendo pouquinho a pouco, pouquinho a pouco. Dicimos as palabras máxicas, que son... Abra cadabra. E o pano desaparece, non só desaparece, que se transforma nun ovo. Transformase nun ovo e o pano viaxa ao meu bolsillo de atrás. Vale? Ben, todos vos estáis preguntando como fixen isto. Pois vou non explicar. Vou explicar como fixen este xogo. Vale? Este xogo usa un ovo trucado. Vale? Ten un buraquiño que é por onde vou guardando o pano. Non? Entón, o que fago é teño dous panos. Un no meu bolsillo, de atrás, vale, que o guardo, e outro que é o que vou introducindo dentro do ovo, vale? Sempre moi importante, cando collamos o ovo, poñer o buraco para arriba, porque se o poñemos para baixo non entra. Vale. Vamos introducindo o pano dentro, vale? E despois moi importante, cando collemos,
collelo co buraco hacia nós, porque se collemos co buraco hacia adiante, a xente dase cuenta. Vale, como preparamos isto? Moi fácil. Acordadevos, un pano no meu bolsillo de atrás. Outro no meu bolsillo dereito da chaqueta. E o ovo trucado no bolsillo esquerdo. E presentámonos, chegamos e dicimos, bueno, vou facer un xogo moi clásico no mundo da maxia. Collemos, dicimos, vou facer desaparecer un pano das manos. Entonces collemos, sacamos os dous ao mesmo tempo, o ovo na nosa man esquerda, e tapamos co pano. Moi importante que non se nos vexe o ovo. Vale. Entón empezamos a meter o pano dentro do ovo, pouquinho a pouco, vale. Aí, moi pouquinho a pouco. Aí, vale. Que quede solo a punta. Metemos. E agora, que facemos? Decimos as palabras máxicas, que eran? Abracadabra. E o pano desaparece e transformase nun ovo. Vale. Viaxando, o pano sempre ao bolsillo atrás, porque xa tiñamos aí o pano. Vale. Acordadevos, moi importante, o buraco sempre hacia nós, porque se poñemos hacia dentro, a xente dase cuenta. Vale. Pero aquí o que non sabedes todos é que se volvemos a dicir as palabras máxicas, que cales eran? Abracadabra. O buraco desaparece e o ovo convírtese nun ovo de verdade. Cando eu era un neno, oín falar de un cura que facía maxia. Unos anos despois, tuve a oportunidade de coñecelo e de compartir escenarios con él. Unha das cousas que aprendín é que nunca, nunca debemos perder a ilusión. E eu sei que la tuvo hasta o último minuto. Gracias. Da última fornada de magos da escola de Xosé Manuel Carballo. E iso fíxome recordar que no libro Cerna de Carballo ven unha viñeta de Xosé Luis Freire donde vese a dous paisanos falando e un deles dice algo así como oye, vamos ese homenaxe ao cura ese que fai milagros. E dice, home, non fará milagros, fará maxia. E dice, bueno, si se pon a saber... El contou moito mellor do que o poido contar eu. Volvemos á poesía. Volvemos á poesía porque outro amigo, compañeiro, fraterno de todos nós, lóxicamente de Carballo, que se chama Baldomero Iglesias do Barrio, que é poeta, que é de Vilalba, polo tanto, terrachá, encargámoslle tamén que nos fixera un poema. Baldomero Iglesias do Barrio, mero por si algo, si alguén hai que... informalo, forma parte esencial daquela mítica agrupación que se chamou Fuxan os Ventos, discípulo, polo tanto, de Xesús Mato, que está sorrindo aí na cuarta fila, e alma mater tamén da agrupación que se chama A Kenya, leva a música nas veas e non sería raro que calquer momento, en vez de falar, soltara notas musicales visibles, das outras, claro que son. En fin, poema de Mero. Moitas grazas, eu nacín anecdóticamente en Vilalba e sinto-me moi orgulloso de ser vilalbés, pero a miña familia toda é de Dugarría, de aquí ao lado. É dicir, que tamén collo efluvios dos ríos. E isto provocou que con Xosé Manuel Carballo eu tivera unha fonda amizade, tan fonda que nos riamos de nós mesmos. Non é a primeira vez que polo medio de Lugo, pola Praza Mayor, presumía de ser o coxo máis elegante do mundo, porque empezábamos dicindo eu son o coxo máis elegante da Terracha. O pouco de dar unha volta dicía eu son o máis elegante de Lugo, despois o máis elegante de Galicia, daí ao mundo, pois non quedaba nada, non? E coxeaba, poñíase todo chulo polo medio da partida, serva como coxeo, e facía ese vaivén que tiña, e efectivamente era elegante.
poderíamos contar moitas anécdotas preciosas de Xosé Manuel Carballo, porque para min, hoxe, debo destacar que é unha memoria agradecida. Tivemos a sorte de coñecelo, de sabelo. O mundo sería distinto se ele non estivera. Moi distinto. Que va? E entonces as palabras, pois moitas veces non dan dito. Ojalá as palabras dixeran o que levamos dentro. Eu vin como nos esforzábamos todos aquí en aproximarnos a Xosé Manuel Carballo. E as palabras non van decir. Nin a milésima parte. Eu incluso decirvos que horas antes de morrer Xosé Manuel chamou por min. Sabía que eu estaba pasando un momento malo e consoloume. Eso non se escribe, eso non se di, existe. Entón eu tracei en palabras algo que se puidera aproximar a Xosé Manuel Carballo Ferreiro. Eu ensei que todos vós sabedes que aquelas persoas que hoxe ocupan os eidos da nostalgia e nos veñen á memoria quedaron prendidos ou prendidas no recanto da vida, das paisaxes físicas, nas silveiras dos camiños e no feitizo da fantasía que nos leva de novo polos pensamentos fondamente gravados e en forma de lembranzas, para recrear, mesmo diante dos ollos, ilusións e espellismos neste ermo das oidades silandeiras e das ausencias. Por iso, recreamos no noso retiro unha realidade que queremos recompoñer e refacer. E é aí onde atopamos esta paisaxe enorme da Terra Chá que aínda evoca luces, cores, sons e melodías, prados, lendas, soutos e carballeiras, soños e recendos tecidos con ansia de amortizar un pasado que sempre nos chama. Aínda ecoan no aire as voces daquela paisaxe humana que ven embafaradas co perfil impreciso daquela xente que tanto quixemos e queremos, daqueles que fortaleceron os nosos frágiles esteos. Alí están toda aquela xente que nos alumiñaron a vida, facendo o noso espazo moito máis grande. Son aquelas persoas, os meus e as miñas, os nosos e as nosas, os que andaron canda min e canda nós, camiño de ningures, pero viñan ao noso lado, entre dores e ledicias compartidas, entre fatigas. Sí, nomes de maxia, que no seu son silandeiro aínda nos estremecen, no corpo e desde o acordo satisfeito, desde a memoria feliz que os recupera ao noso lado e que lles volve dar vida. Alí está Xosé Manuel Carballo, no lume novo da Villeira, con todos nós, coa familia, cos meus amigos que son os seus amigos, co seu falar filosofado, co seu enorme porte armado cunha coxeira afable e simpática, sempre atenta, o meu amigo, o mago impredecible, o creador de tantos soños e de tantas utopías que aínda me habitan. Hai uns anos Mato tamén. Carballo estuvo na Argentina. Foi con Ángeles, a súa sobrinha e a fillada. E deixaron un recordo na Argentina que agora vamos a ter aquí unha testemunha a cargo de Mirta Mato, actriz argentina da Xinea dos Mato de Paradela e que lembra aquela estadía dos Carballo na Argentina. Estoy muerta de vergüenza, perdón por el acento, falo galego non me sale.
solo puedo contarles que lo conocí en un escenario haciendo magia en el Centro Galicia de Buenos Aires y lo fui a esperar, me envió mi madre porque había que invitarlo a casa porque ella no podía ir, entonces bueno, fui yo y estuve ahí, me quedé a un costado cuando terminó, por cierto que era un seductor de primera, ¿no? Maravilloso lo que vi y lo que escuché. Y bueno, me quedé a un costado y para mi sorpresa, yo esperaba que saludara a toda la gente, estaban las autoridades allí, y vino él hacia mí y me dijo, ¿tiene esa pequeña de Mato? Bueno, vale, luego vino a casa y el día que vino a casa estaba muy impresionado, seguramente lo ha comentado con alguno de vosotros, con los paseadores de perros, porque en Buenos Aires se estila, no sé aquí, que se contrata un paseador de perros, todos tienen pisos así, bueno, y va uno con un montón de perros de diferentes razas. Y él decía, pero que se acercó a uno y le preguntó, se acercó a otro y le preguntó. Y dice, pero ¿por qué los hombres no aprenderemos de los animales a andar todos juntos, aunque seamos de distintas razas, ¿no? Y la última anécdota pequeñita es que hubo una misa en el Centro Gallego y vino Darío Rivas. Y mi madre, que estaba exultante, cuando terminó la misa, que por cierto también ahí me hizo hablar a mí, que me pidió que me llevó medio engañada y terminé leyendo una lectura de la misa, en fin. Y cuando se iban caminando adelante nuestro, iba mi madre con Darío Rivas y Carballo me dijo, pues mira, si me quedaba 2 días más, ainda los casaba. Nada. Una cosa, que estoy tan conmovida con los relatos que escuché que siento cierta envidia porque me hubiera gustado trabajar con él. Venga a continuación Ricardo Polín, amigo de Carballo y amigo de Castro de Rei, porque hai que ter en conta que cando Polín se ponga un traballo, investiga en profundidade e dedícalle esa vida activa que ten para todas as cuestións nas que intervén. Volvo a lembrar que antes xa o dixen, o seu traballo sobre Francisco Vega Zeide, Francisco da Cientosa, é unha especie de resucitador de memorias, porque de Francisco Vega sabíamos algo, ahora sabémolo todo. Gracias a Ricardo Polín. Por certo, querido Xulio, unha das últimas xestións de Xosé Manuel foi xustamente dirixirse a todos os sacerdotes do distrito de Aravaca, en Madrid, para ver se conseguimos saber onde está o cadáver do noso gran poeta, unha das figuras principais da xeración do 36 de Castro de Rei. É unha tarefa pendente que temos todos, non? E tamén este acto, en certa medida, lémbrame que a trascendencia dun mestre pode ser infinita, que non acaba nunca, non? Algo que me sorprendeu sempre de Carballo foi a súa vitalidade, supoño que todos coincidiremos nese aspecto, non? Mesmo ao momento de prácticamente de finar. Lembro-me daquela anécdota que se comenta de Camilo José Cela, que sendo moi, moi novo, visitou xa nas horas postremas prácticamente a punto de morrer ao famoso escritor vasco Pío Baroja. Camilo José Cela quixo quedar ben diante del como mozo que era e tal, e dixo, don Camilo, está usted hecho un joven. Pío Baroja, que estaba chupadiño nas últimas, prácticamente dando as últimas boqueadas, dixolle, querido Camilo José, cuando seas joven para siempre. Ben, e un pouquiño xe que lle damos nome a este centro cultural, un pouquiño a idea da cultura que eu penso que tiña Carballo, non? Esa idea da cultura como semente, que dicía tamén Amancio Prada, non? Ese cantautor das Veigas de Bierzo. E tamén esa idea da cultura como algo que ten que abrir os ollos, que dicía un bello profesor meu, non? E tamén esa idea da cultura que tiña o pedagogo Paulo Freire, brasileiro, que mediante a educación e a cultura pretendía liberar os povos e as persoas.
Ese era justamente o concepto que Carballo tiña. Agora que justamente vivimos nun mundo que é paradóxico, non? Sempre houve ignorantes, pero que nunca como agora, por exemplo, pois se ten presumido de ser un ignorante. E mesmamente eu vexo xente nos medios de comunicación que presume de non ter lido un libro na vida. Xa non digamos un libro en todo o ano. Que mesmamente estamos nun momento no que se idolatría a mocidade, se despreza a experiencia. No que os medios enchen de inmundicia o noso mundo, non? Que mesmamente estamos cheos de rexedores que confunden a cultura coas merendas. Que son cousas distintas. Eu estou justamente aquí porque son un amigo da lucidez, da brillantez. Por iso estou aquí. Porque entendo que non hai lucidez sen independencia. Sen independencia non hai liberación posible. Ese famoso escultor tan de moda, Antonio López, tense definido moitas veces como un amigo da simetría, do equilibrio, non? O estilo clásico. De colocarse no punto central e que todo quede equidistante. Carballo era xustamente ao revés. Carballo iluminaba as arestas. Sabía que só hai futuro na excepción. Que só se move o que é xustamente marginal. É o que produce futuro. Que o resto é rotineiro, que conduce á decrepitude. Por iso, realmente é admirável que Carballo non afogase neste mundiño noso, non? É un mundiño tan minifundista, tan uniformizador, tan pouco belixerante cos poderosos. Porén, como dicía moi ben o querido padre Mato, foi profeta na súa terra, non? Mesmo que Carballo non se dobregase sendo como era un apóstolo da igrexa comprometida, da igrexa do látigo que botaba os explotadores do templo, agora que xustamente se nos presenta moitas veces a igrexa paseando imaxes baixo as armas dos exércitos, por exemplo, non? Esa era a idea de Carballo, a súa idea cultural e de pensamento. Por tanto, eu quixera que este fose un acto tamén no que valorásemos a figura de Carballo como un representante do pensamento libre, dos libre pensadores, dos que van a contracorrente das filias e tamén das fobias, dos partidismos que anulan a conciencia crítica, dos intereses que afogan as nosas conciencias, non? Eu, en certa ocasión, non me vou estender moito máis xa, pedinlle unhas palabras a Carballo sobre o que el pensaba do Carballo de Seu, do Carballo da Casa de Grueira. Foi curioso porque me mandou unha foto do seu querido pai chamando as vacas cun carro de erva seca. No fondo daquela fotografía constábame que latexaba o pesar de Carballo polo abatemento da figura paterna, non? Do seu pai, cando soubo que non duvidara o querido Carballo en deixar os seus estudos para axudar a combater a depresión do seu papá. Aí está a conclusión. Aquela xente nosa sabía valorar o que significaba ter un fillo cultivado. Agora que compran os títulos aqueles que nos desgobernan, tú mismo xa o anunciaste naquel soño que me mandaste algún día, no que o teu Carballo de Grueira conversaba cun piñeiro de ningures. El mesmo decía, os títulos vender sí que se venden, especialmente os de nobrezas inventadas, e préstanse a moitas trangalladas e a intercambio de prebendas. Como ves, fuches un precursor, querido Carballo, un visionario. Este local sobre o río Azúmara, que por certo nace no meu pobo, ten que ser, por tanto, un ariete cultural. E aí queda a preocupación máis fonda de Carballo até o seu último momento. Cando miro para o presente do rural, vexo sombras. Cando miro para o futuro, vexo que non hai futuro. Cada día no rural fai máis falta que en axude a ben morrer, xa que quen tiña que axudar a mellor vivir ou non sabe ou non quere. Hai algunha anécdota que non a vou citar aquí por non alongar, pero que me ten marcado moito últimamente.
por exemplo, dunha señora hai poucos días moi próximo aquí, unha señora maior, desprotexida, desvalida, a que ninguén lle fai caso, vivindo soa, que lle vai pedir a unha veciña que se lle pode cortar unha árbore para poder ver a casa do seu fillo. Ou, por exemplo, a daquela señora, a daquela avoa nosa, tamén veciña de prácticamente deste lugar, que tiña as dúas pernas gangrenadas, e que foi visitada por unha médica moi progresista, que moitos de vostedes coñecerían, e con moi bon criterio científico, ditaminou que había que cortar as dúas pernas. Entón xa ven o abatemento do seu fillo por ter que someter ese tipo de operación a súa mai maior, non? Eu penso que faría Carballo nese lugar, pero o que fixo realmente ese fillo foi dirixirse ao doutor Cabaneiro, persoa tremendamente experimentada e humanitaria, coñecedora da poboación na que vivía, e falou co seu fillo e díxolle: mira, a túa mai non vai tardar en morrer, en todo caso. Deixa as cousas así, e os dous poderedes quedar o día de mañá satisfeitos de tomar a decisión de non facer nada. E ao pouco tempo a señora faleceu, e ese fillo quedou tamén en paz. Ese era un pouquiño o modo de tratar as cousas que tiña Carballo, non? O que decía Miró Casabella nese famoso poema, "O meu país nas noites de invernía", non? Remato xa. Hoxe, sobre esta ponte do Azúmara, fixemos moitos actos aquí no pasado, verdad, Xulio? Moi vinculados á literatura da Terra Chá de Castro de Rei, que é como realmente se debe chamar, non? Aquí ao pé dos parapetos do Castro. E aquí, se fixan vostedes, pois, acabaron confluindo tres rúas importantes, cheas de versos. Os versos de Crecente, os de Albariño, que viña á escola aquí ao lado, e os de Francisco de Fientosa. Hoxe xa coa incorporación a título así nominal desta casa a este mundo literario, é xa unha casa a catro augas como as da Terra Chá, non? Coa memoria de Carballo, e sempre, por suposto, con Emilio Sinde como amo de chaves desa casa. Por tanto, xa remato, ben querido Carballo, vamos permitir, non hai tanto tempo que fuches despedir a miña admirada mai, cun papeliño no peto da chaqueta que poñía, homilía para Elvira. Non puideches ler esa homilía porque ías enganchado a unha botella de oxígeno. Mañá din que é día da mai. Día da mai mesmo para os que renegan delas e as abandonan. Casualmente, tamén a túa se chamaba Elvira. Foron moitas as conversas no silencio da medianoite que mantiven contigo, en momentos ben duros para ambos. Eu ben sei que non sempre estiven á altura do que tú merecías, polo que che pido desculpas. En todo caso, que saibas, querido Carballo, que farei o necesario para non deixar morrer esa luz túa. Merece Carballo, por exemplo, dedicarlle un premio co seu nome á defensa do medio rural, por exemplo. E, desde logo, algún día teremos que ver publicada toda a súa obra completa, que non se perda unha sola das súas líneas de pensamento, non? Lamas Carvajal referíase, cando faleceu o famoso historiador romántico Benito Viceto, na segunda metade do século XIX, referíase a este feito con algo que hoxe poderíamos aplicar a Carballo. Decía él: "Tivo a honra de morrer pobre, como mueren todos os genios en Galicia, pero sentido, llorado e rodeado de gloria. E preguntábase, como me pregunto eu hoxe, quen cubriría o seu oco ao faltar nas novas xeracións o espírito idealista, a abnegación, o sacrificio que teñen definido o seu labor, malia a falta de recursos que teñen encontrado e tantas portas pechadas desde a súa crianza, sen máis protección co seu propio esforzo." Hai un poeta que naceu na Ponte do Outeiro e que recordaba o momento no que a vaca nova se fixera vella. E alguén na casa dixo: "A vaca nova vai indo vella, hai que a mandar para a Brós, para o matadeiro." E entón chegou o Petrucio da casa e dixo: "Como? Esta vaca que se criou aquí con nós, que compartiu a vida con nós, que nos deu todo canto tiña, ímola mandar ao matadeiro?" Non,
ímola enterrar no mellor sitio da casa. E ímola ter con nós como hoxe facemos con Carballo. E entón o vello Petrucio dixo, enterradia no cómaro da horta. Pois iso. Gracias. Estamos na recta final longa un pouco, pero recta final desta homenaxe. Van intervir a continuación os baluros con B e os baluros con V, que iso tamén foi unha ventaxa, unha virtude de Carballo investigar nos vellos baluros coa doble ortografía, e que, en primeiro lugar, van falar no nome dos baluros da música Ana Canto. Alá polo ano 92, un modesto grupo de nenos e nenas estudantes do Centro Escolar Ramón Falcón de Castro de Rei iniciaron a súa andadura no mundo da música tradicional galega, comenzando así un longo camiño de aprendizaxe e cultura musical. Pronto chegou o día no que mostrarían ao mundo os seus primeiros logros na festa do colexo, onde tuvo lugar o seu debut. Tal foi o éxito acadado que non tardaron en darse conta de que aquilo iba en serio. O primeiro paso era buscar un nome axeitado para a agrupación, pero as ideas non fluían. Non eran capaces de atopar un nome que describise a mensaxe que querían transmitir ao mundo coa súa música e personalidade. Foi nese intre cando un dos mestres máis sabios da escola, o mestre de religión, interviu propoñendo un nome. «Que vos parece chamarvos os baluros?», preguntou José Manuel. Todos se emudeceron, os seus ollos mostraron emoción. Non podía existir un nome máis fermoso, máxico e axeitado para eles. Aquel nome era sinónimo de arraigo ás súas raíces cheiregas. Dende aquel momento, o grupo Os Baluros foi sempre da man daquel home que ia facer deses mozos e mozas unhas persoas capaces de viaxar, aprender, disfrutar e andar polo mundo. Aquel cura, mestre, mago, xornalista, poeta, sindicalista, político e, sobre todo, persoa de gran corazón, proclamou a todos os membros do grupo os seus fillos, pero isto soaba raro vindo dun sacerdote. Parecía que soaba algo mellor o termo fillados. Por iso, os baluros decidimos nomear o noso mentor e guía, o gran José Manuel Carballo, como o noso padriño baluro. Moitas noites veñen á miña cabeza diferentes anécdotas daqueles maravillosos tempos. Recordo como se fose onte o día no que os mozos e mozas falaban co padriño baluro da ilusión que lles faría unha viaxe a un sitio de lonxe, onde poder divertirse, comentaban, por exemplo, o divertido que sería ir xuntos a un parque de atraccións, pero para eles aquilo era case unha utopía. Xosé Manuel mirou-nos con un sorriso e exclamou: «Soñai, neniño, soñai, que se deixese con moita forza calquera soño pode facerse realidade». Aqueles rapaces soñaban con viaxar a outro punto do país. Querían coñecer Cataluña, non podía elixir mellor destino, xa que ali se atopaba o mellor parque de atraccións por aventura. Pero aquilo non era máis que un soño, ou non. Recordade que o noso amigo Carballo tamén era mago, e con maxa pódese viaxar a calquer lugar do mundo. Da man do seu padriño, os baluros puideron cumplir o seu soño, foron a por aventura e incluso pisaron terras francesas. Moitos anos máis tarde, concretamente no ano 2015, o grupo de gaitas Os Baluros, conxunto musical xa profesional e consolidado, sacou á venda o seu primeiro traballo discográfico de estudio. E, como non, este foi dedicado ao seu padriño baluro. O mestre Xosé Manuel Carballo, que, a pesar do seu delicado estado de saúde, non faltou ao acto de presentación de dito disco. Para nós é un gran orgullo e nos enche de ledicia que este centro leve o seu nome, porque a cultura da nosa terra non se entendería sin o gran Xosé Manuel Carballo.
alá onde queira que esté, seguramente hoxe nos estará vendo e sentirá agradecida e feliz de vernos unidos por unha causa tan fermosa. Sempre te levaremos no corazón, querido padriño Valur. No nome dos Valuros do teatro fala Julio Canto. Boa tarde. Somos os Valuros Teatro. Hai casi 44 anos, Xosé Manuel Carballo voltaba á súa terra e o bon é que se quedou. E unha das primeiras cousas que fixo foi recuperar o teatro, pois facía un tempo que quedara aparcado por diversas razóns. Púxose máis á obra e xunto con nós e algúns que xa non están no grupo, fundou os Valuros Teatro. Aínda que non nos bautizamos hasta 1978, foi con motivo da estrea de Vaise pechar outra casa máis. Carballo quería distinguir os Valuros Teatro de outros grupos que había en algúns teleclubs que facían montaxes teatrales que só duraban 3 ou 4 representacións. Quería algo máis. O seu sono era levar o teatro que se facía no rural a todos os lugares onde non chegaba nada nunca do mundo da cultura. E a bofé que o logrou. Como do Carballo máis conocido, xa se dixo aquí todo, pero é certo que tamén había outro máis íntimo, nos queremos contar algo del. Falamos do Carballo de dentro do grupo, das vivencias xuntos, daquel home que colleu o grupo de rapaces e rapazas de Santa Leocadia e Castro de Rei e formou con eles non só un grupo de teatro, tamén formou unha familia de amigos que, por sorte, perdura aínda hoxe. Polos Valuros Teatro pasamos moitos máis dos que estamos hoxe aquí. Motivos personales, obrigas do traballo, fixeron que as caras foran cambiando, pero o proxecto sigue exactamente igual. Xosé Manuel, para aquel grupo de mozas e mozos, foi un raio de luz. Abriu unha porta a un mundo descoñecido para nós, e fixo que vivísemos experiencias que nin siquiera soñáramos. Coñecimos importantes persoas do mundo da cultura, actuamos en lugares reservados exclusivamente ás estrelas do teatro, viaxamos por primeira vez en avión. Oh, que experiencia! Fomos e actuamos en Madrid, Barcelona, Hospitalet, tamén en máis de 100 lugares de toda Galicia. Pero todo eso quedábase pequeno se o comparamos cas vivencias ao seu lado. Carballo presumía de nós, era un creador de autoestima. Sempre nos valorou por riba dos nosos méritos. Os millores piropos que recibimos individual e como grupo foron da súa parte. Nunca lle pagaremos as preciosas vivencias que tivemos grazas a él. Gustáballe que houbera compromiso, facer as cousas ben. Non quería nada mediocre. Decía, sodes moi boos, polo tanto, hai que facelo moi ben. Nos últimos anos, antes de irse, dicía, o teatro e o grupo son un cabo que me agarro para seguir vivo. Exaxeraba, sin dúbida. Era a súa forza indomable a que lle facía seguir adiante. E termino xa. Cando se foi, parecía que o teatro e o grupo terminaría a súa andaina. Nós non queremos eso. Non queremos que eso suceda. Todo o que fagamos en riba dos escenarios terá sempre a súa pegada. Grazas, Carballo, por escollernos, por existir, por axudar a facer de nós unhas persoas válidas para a sociedade. Gracias por propiciar que o teatro quedase como unha excusa. O bonito era estar xuntos. Agora que tes tempo, vai pensando nunha peza de teatro que se queres que a representemos cando nos crucemos outra vez. Contoche, nos o teu menciñeiro á forza xa o temos ensaiado. Podemos representálo aí tamén. Eu só che pido unha condición, que sexa con todos estes meus compañeiros. E o público? Oh, o público telo moi fácil.
Coa túa maxia podes facer que o público sexa todos os nosos que se foron para aí tamén. Amén. Despedimos ao señor Bispo de Mondoñedo Ferrol, que tuvo que... Xa sabíamos que tiña urxencia en irse, pensábamos que era máis urxencia ainda, pero é así. E o alcalde discúlpase tamén que tuvo que sair fai un anaco. E eu andaba buscando, furgando o meu teléfono e atopei o último correo de Carballo, que sei que moitos de vós o tedes tamén. 25 de outubro do ano 2017. Onte, contra o meu gusto, ingresaronme no ULA. Estou fastidiado, pero non grave, creo. Pensaron tenme tranquiliño cunha moza que se chama Anemia, moi estilizada, pero eu prefiro as gordiñas. En fin, este era o mensaxe de Carballo, pois, uns días antes do seu pasamento, mantendo toda a súa, o seu humor. Humor e maxia. Falaba antes de que toda unha xeneración de magos son froito do traballo, da provocación de Carballo. E o que decía tamén é que algún saleu tan notorio que antes decíamos, no, Carballo foi quen formou a este home. Agora hai que decir, no, ao mago Antón, o seu primeiro mestre, foi Carballo. O mago Antón, amigo e discípulo de Carballo. Carballo enseñoume cal é o segredo da maxia. O segredo da maxia chámase comunicación. Tamén me dixo que debería de ser en galego. Eu son un alumno que dende sempre ha sido fixo. Pois bueno, tamén lembro fai un tempo, non sei ahora cando, me dixo algo que me fixo pensar. Antón, o que máis dá é o que máis recibe. Estaba pensando como es comenzar hoxe, e xa o teño claro. Despois de escoitar aquí a Ricardo, voulle regalar a miña ferramenta. Unha Ricardo. E vou presentar os meus elementos da maxia para crear unha ilusión. Fai uns días, pois escriben algo aquí, algo que ides ver agora dentro de uns minutos, está escrito, é unha predición, ¿sí? Vou compartir contigo, non dices que ninguén a leve, ¿eh? Vale? Se ves que alguén a leve, pois, pues, ¿eh? O chamo de todo o teléfono. Acordo? Muy ben. Vou presentar tamén algo que está xo de maxia, son números. Inicialmente non dicen nada, pero teño o seu significado. Son dígitos, ¿eh? Aquí teños todos, ¿eh? Podría formar calquer cantidade de tres cifras, ¿eh? Podemos ir cantando, si queredes, no é necesario, pero aquí teño todos os dígitos. Perfecto. Só que hai un problema. Para poder facer este xogo, crear esta ilusión, vou precisar unha ferramenta. Sí, unha baralla. Alguén traería unha baralla da súa casa por aí? Ricardo, unha baralla, non pode ser. Muchas gracias, Ricardo. Bueno, pois xa que temos a baralla, temos aquí a trilibreta, con tres libretas nunha. Temos unha predición que está por ali. Vou a desprecintar, vou a sacar o precinto, a baralla, e vou a facer desaparecer. Que vou facer aparecer o lixo.
que vai dirixido non só aos pequenos, tamén aos grandes. Agora vou remexer as cartas, e bueno, se de nada podo contar a Ricardo. ¿Sí? 47 e 48, están todas. Temos oito normales. Creo que se chamaría remexer o barallar americana. Fais aquí, arriba, que América do Norte. Perfecto. Hai unha variante que se fai en América do Sur. Hai outra que se fai neste país, chamase o Baixeboa. Bueno, pero o máis importante. Tres números, tres cartas. Así que, xa que a baralla é túa, Ricardo, de todas estas cartas que acabo de remexer, axe un número, non te preocupes, pero non sei, vas a coñer unha carta, vala recordar, lembrarte dela, é moi importante que non a mires, porque senón convirtes en raro. Sí, mira. Recorda a carta, eres home das centenas. A ver, Maisol, de todas estas cartas, mira, estou mirando para elas, están todas ben remexidas, vas a coller outra, pero é fundamental tamén que non a mires. De acordo? Entonces, vamos a ver que é o que é o final. Oye, para que queres, vale? Xa temos dúas, a muller das decenas, e temos aquí, pois, o señor Mero, vas a coller outra, e vas a lembrar. No, non a mires, tampouco. Non a mires, tampouco. Vale, xa está, perfecto. Deixamos xa baralla, gracias. E agora, atención. Vamos a ver. Estou complicado, ¿eh? Tres cartas. E agora podría xa directamente. Vamos a ver os números. Non, xa que collestes a carta que vos petou, gustaría ver, Ricardo, que vais pasando follas e para onde queres pelexir un dos números, un dos dígitos que temos aquí. Como vengo aí, levanta para arriba. Arriba, arriba. Que queiras, eh? Un, dous. El sol, las decenas, levanta por donde quieras, para arriba. Un 6, vai pasando follas, para donde quieras. Donde quieras, un 8. Vale, no, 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 no. Hay que cambiar. Bueno, José Manuel díxome que cando me atopara nunha situación destas que disimulara. Pois disimulara. Pois, vamos a deixar logo. Vamos a deixar logo. 269. Aquí, clariño. Bueno, Ricardo, por primeira vez. Queres me decir cal é a carta das centenas, que número é? Rei de espadas. Un 3. Na siguiente que temos aí, temos un 6. 6. Vale. Non está mal porque na siguiente que temos un 8, non? O 9. Ah, un 9. Wow. Un 6, 9. Bueno, pues non está mal porque evidentemente hai un 3, non pasa nada. Sí, sí. Por un tampouco pasa nada. Moitas gracias. Gracias, gracias. Bueno, eso sí, eso sí. Sempre é necesario resolver. Non hai máis que fazer así, porque ten que ser un 2, un 6 e un 9. 2, 6, 9 coincide. Gracias. Xa sabía que era o 2, o 6 e o 9. E sabedes por que o sabía? Porque xa desde o principio estaba aí escrito. E mirade por que, moi clariño. Vamos aló. Pesa aí, verdad? Un pequeño. Vamos a ponerle aquí este poeta, así. Vemos. Mira, 2 e 9. Aquí teño 2. Bueno, imos dar un aplauso, gracias. Hay que rematar. Eu sabía que iso iba a pasar. Eu vou decir por qué. Porque era o 2, 6, 9, non podía ser outro. E por qué? Porque mirade. Un
un 2, un 6 y un 9. Pero a máxia ten que ver que a emoción e cos desexos. E isto está aquí escrito. O día 2 é un 2, o día 6 é un 2 de xuño e o día 9 é do próximo ano 19. Imos facer todos os magos que estamos achegados a él un festival internacional de máxia. Así que a partir do próximo ano a memoria de Xosé Manuel sempre estará presente na máxia. Traeremos magos de todo o mundo, Óscar, David, todos estamos implicados para que a súa memoria sempre este presente. Así que, Xosé Manuel, seguimos na máxia. Por suposto, no Concello de Castro de Rei. Castro de Rei, supongo, sí. Bueno, antes decía, estábamos no último tramo. Queda moi pouco. De todas maneiras, pensábamos que con todo o que tiñemos que decir aquí, que iba a levar moito máis tempo. Ben, os que somos avós, sabemos a felicidade que son os netos, e Carballo soupo a felicidade de ser avós, porque o vivir en familia, como vivía, o ter nenos na casa, os nenos falaban do avó Xosé Manuel. E iso, para un maior, con problemas de todo tipo, que todos temos problemas, pero necesitamos alicientes tamén de todo tipo, ter nenos na casa é unha promesa, é unha garantía dunha mocidade nova que hai que saber aproveitar. Carballo soubo aproveitar. Foi un cura avó perfecto, e foi perfecto que tuvera nenos na casa. Bueno, pois no nome da familia, no nome dos netos de Carballo, dos fillos de Carballo, da irmá, do cuñado de Carballo, da familia máis directa, da que todos formamos parte, vai falar Ángeles López Carballo, sobrinha e afillada. Bueno, en primeiro lugar, xa non me queda moito que decir porque xa se dixeron un montón de cousas aquí, non? Pero bueno, en primeiro lugar, compre dar as gracias en nombre de toda a familia, gran parte aquí presente, a todos e todas os que fixeron posible esta homenaxe, os que interviñeron neste acto e, por suposto, a todas e todos os asistentes. Grazas en especial á Corporación Municipal que de xeito unánime elexiu este lugar para que leve o nome de meu padriño, Xosé Manuel Carballo Ferreiro. A elección demostra que o coñecíades á perfección. Xa o dixo o alcalde tamén, non? Ningún outro lugar, ni ningún outro emprazamento sería máis acertado. Este foi o sitio onde o que él sempre tentou a chegar a cultura aos veciños e veciñas de Castro de Rei nas súas máis diversas expresións. Ilusionismo, conferencias, presentacións de libros, festivais, música, teatro. Pero tamén o enclave no que disfrutou enormemente, porque todas as persoas que o tratamos sabemos que o escenario era o seu segundo púlpito. E saíu sempre daqui coa satisfacción e orgullo de que a xente de Castro de Rei, en sentido amplio, claro, respondía a cada convocatoria que se facía, mellor incluso que a doutros lugares máis poboados. Eso repetía sempre. Que maior honra para un espallador da cultura e de ilusión que o feito de que o Centro Cultural do seu concello leve o seu nome? De feito, se estivese hoxe aquí, que eu creo que está, sería outro dos días máis felices da súa vida. Un deles foi, sen ninguna dúbida, cando o concello, tamén por unanimidade, decidiu nomealo fillo predilecto. O que sí podo asegurar é que, pese a enorgullecelo de verdade, a súa máxima ilusión non sería que a placa de fora o recordase para sempre, senón o feito de que este siga a ser un espazo vivo, cheo de actividade e de xente que o disfrute e o aproveite.
A iso deberíamos contribuir todos os que nos sentimos parte deste gran concello que él tanto amou. Despois de operarse en xuño de 2013, nestes últimos 4 anos, tenme pedido en máis dunha ocasión que lle fixese de altofalante, para que se lle escoitase en sitios ruidosos, con gran aglomeración de xente, ou simplemente para que o entendesen os que non estaban afeitos a escoitalo co tío falar por un tubo, como el dicía a xeito de chanza. Hoxe, chegado este momento, tamén lle vou prestar a miña voz, aínda que precisamente hoxe non faría falla, porque calquera dos que estamos aquí, se cerramos os ollos, podemos oír como nos di. Grazas de corazón. Ninguén desaparece mentres a xente non o esquece. Moitas grazas. Última intervención falada no nome de todos os que tuvemos algo que ver con esta xuntanza de hoxe e no nome de todos, especialmente o coxunto dos baluros, vai falar Araceli Galán. Boas tardes a todas e a todos. Menudo papel vou falar despois de Ángeles, pero bueno, estamos rematando unha xornada que seguramente recordaremos para sempre. Vou vos dirixir unhas verbas co vosso permiso. Fai pouco pasou polas miñas mans un libriño coa biografía de María Victoria Moreno, a que se lle dedican hoxe este ano as letras galegas, no que figuraba unha frase súa que decía: "Se contas unha vida, sempre quedan fíos pendentes". Posiblemente hoxe queden moitos fíos sin atar, pero a nosa intención foi que quedasen os menos posibles, aínda que somos conscientes de que a vida de Xosé Manuel dá para tecer moito. Aquí estamos hoxe todos os que formamos parte do grupo do Teatro Baluros, do que Xosé Manuel foi fundador. E recordamos con agarimo aquelas reunións que tiñamos para os ensaios, nas que ele sempre nos dicía que tanto no teatro como na vida real hai persoas e persoaxes máis lucidos, pero iso non quere dicir que sexan máis ou menos importantes. Se todos eles non se coordinan, a representación non sería posible. Hoxe tocounos representar un papel ao que non estábamos afeitos. Organizar un evento por primeira vez sin que Xosé Manuel estuvese detrás, animando, organizando, aconsellando, e como non, ás veces tamén botando algunha bronca. Pero bueno, afortunadamente sempre se resolvía con risas. Xa antes do seu pasamento, decidimos que era de recibo renderlle unha homenaxe a unha persoa que tanto fixo pola cultura da comarca chairega e que quixo tanto a súa terra e as súas xentes. A verdade é que impuñía un pouco dar este paso, pero a bofé que resultou doado. Pois para sorpresa nosa, non fixo falta pedirle a nai de colaboración. Cada unha das persoas que hoxe falou aquí e que participou, pedíronos eles mismos que por favor lles deixásemos participar. Entón, por eso, a nós o único que nos queda dicir é: grazas, Monseñor Ángel de las Heras, aínda que xa non está, bispo da nosa diócese, gracias polas súas palabras e por honrarnos coa súa presenza. Gracias, Suluxiz, mestre de mestres, porque dende o primeiro momento que falamos contigo, faltouche tempo para poñerte a nosa disposición e traballar arreo para que este día fose perfecto. Queda sempre no noso corazón, porque sabemos que ti non eres só amigo dos teus amigos, senón que tamén eres amigo dos amigos dos teus amigos. Moitas grazas. Grazas a todo este grupo de xente que hoxe interviu. Escritores, artistas, intelectuais, todo, os que lles faltou tempo para dar todo e moito máis do que lles pedimos. Grazas á Fundación TIC, da Diputación Provincial de Lugo, que voluntariamente se prestou para gravar este evento e que deste xeito quedara para sempre na memoria do noso concello. Moitas grazas. Grazas ao Concello de Castro de Rei, representado por o alcalde Francisco Javier Balado, que se tuvo que ausentar fai un momento,
que dende o primeiro momento deu-nos total liberdade para organizar e facer e desfacer a nosa maneira. Gracias tamén a todo o equipo de goberno do Concello, que por maioría absoluta aprobaron que este centro cultural levase o nome de Xosé Manuel Carballo. Grazas a Javier Rodríguez Fouce, párroco de Castro de Rei, que chegou aquí coa complicada tarefa de sustituir a Xosé Manuel Carballo, pero que en pouco tempo ganou o cariño e o respeto dos feligreses, e hoxe é un máis de nós. Grazas, Javier. E como non, grazas á familia de Xosé Manuel Carballo, que en todo momento nos apoiou e nos facilitou calquera documentación que necesitamos. Grazas a todos, de corazón. Hoxe quedou demostrado que todos somos iguais de importantes. E xa remato dicindo que, como de todos é sabido, detrás dun gran home sempre hai unha gran muller. E este caso non ia ser a excepción. Esa muller da que estou falando, como todos nós sabemos, é esta muller que está aquí, Fé Carballo. Moitas grazas, porque seguramente Xosé Manuel non sería a persona que foi se ti non existises, sempre camiñando ao seu lado, no bon e no malo, e tamén, como non, na saúde e despois na enfermedade. Pero como supoñemos que el xa che deu as gracias moitas veces, a nós só nos queda dicirnos a ti e a toda a familia, ao seu cuñado Esteban, aos seus sobrinhos e aos seus netiños, que están aquí tamén, que foi causa de moitas anécdotas o de chamarlle netiños. E nós temos que dicirvos de verdade a toda a familia perdón. Perdón por tantas horas de estar con el que vos roubamos. É a única maneira que se nos ocorre de darvos as gracias é con este aplauso. O primeiro poema de Manuel María ao que se lle puxo música foi O carro. O primeiro poema que musicou Mero foi O carro. Por iso, dese matrimonio musical xurdiu unha relación tan directa entre Manuel María e Mero, entre Manuel María, Mero e a canción, que foi un todo. E Manuel María logo chegou a decirlle a Mero que el xa non entendía o poema en sí, se non levaba posta esa canción. O sea, o carro xa era a letra e a música parte indisociable. E para que seña a música, o último que sone, a posible canción, e que poidanos esplayarnos no tema, permitidme que vos diga, de parte do alcalde que tuvo que irse, que abaixo vai haber unhos pinchos, invitación do Concello para todos os que queiran e poidan quedarse. E volvo á canción. Para que quede na memoria de todos este acto, este remate glorioso, despedimos a homenaxe a Carballo, que seguro que non é a última porque día a día, de alguna maneira, silenciosamente estámolo homenaxeando na nosa memoria e nos nosos corazóns. No nome de todos os que pasamos por aquí, gracias a todos vós, pero especialmente gracias a Carballo, porque, como dixo Araceli, tiña razón. Sin fé, Carballo non sería ese mismo Carballo. Pero que sin Carballo, ningún de nós sería como somos agora. En fin, o carro. Letra. Eu quero vos agradecer que cantedes canto a mí. E cantar é un acto de cohesión social que nos foron roubando. A música tan alta que se pon ás veces, a música só que se pon moitas veces,
obvia a palabra e expresar nesa palabra os sentimentos e as emocións. Por lo tanto, xe que estamos emocionados todos e xuntos, pois cantamos a canción do carro, que bota en falta aquel sol que renxía polo medio dos prados e dos camiños, e que nos viña anunciando un pouco de fartura, polo menos. E entonces é moi faciliña. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señarla de me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señarla de me espanta. Non hai canto tan fermoso e fino como un asubío, aunque as pegadas ao goso faise no arrechuchío. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señarra de me espanta. E o meu carro é fernadura, sabe ese carballo e freixo, que de fermos a súa feitura, que lixeireza do eixo, as cousas vanse alegrando, por onde o meu carro pasa, carreta merva probando, traime a colleita pra casa. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señarra de me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señarra de me espanta.